presidenta. Señorías, señor Balseiro, creo que vostede facía o plantexamento de que elaboráramos a valoración que se debe facer despois dos resultados acadados no Consello de Ministros do 15 de decembro. E creo que a valoración que debemos de facer é tal e como sinalaba ao terminar este Consello de Ministros cun resultado netamente positivo. Facía e fago esta valoración en canto a que debemos considerar non só a donde logramos chegar en termos de cifras e toneladas, senón en que tamén temos que analizar de onde partíamos. E ese punto de partida na negociación era realmente duro e afastado das necesidades da nosa flota pesqueira, especialmente daquela que faena no Gran Sol. Neste senso, temos que considerar nesta orientación a consecución do mantemento dos tax e cuotas da principal especie para a flota galega, como é a pescada norte, así como o doutras certamente importantes, como a do rapante ou a do abadexo, sobre todo tendo en conta que a Comisión Europea propoñía en algúns casos reducións superiores ao 30%. A maiores, non debemos esquecer que se conseguiu frear a caída de especies como o peixe sapo na área de Gran Sol e adxacentes, que pasou dunha reducción dun 20% proposta nun principio a unha reducción do 5%. Neste mesmo caso estaba o peixe sapo no Cantábrico noroeste, onde se acadou frear a reducción dun 37% a un 25%. A máis, creo que debemos sumar no eido dos logros o aumento xeral, é dicir, entre os stocks norte e sur, de máis dun 40% do TAC do lirio e que xa proviña dunha recuperación sustancial no pasado ano que permitía acadar niveis que corrixían o durísimo e inxustificado recorte de arredor do 90% imposto para 2011. Tamén debemos considerar especialmente positivos e satisfactorios o aumento dun 15% na pescada do Cantábrico, que ven sendo o máximo que permite o plan de recuperación, e o incremento dun 42% no TAC da cigala do Gran Sol na área de Porcumpín. Engado a estes aumentos o termos satisfactorios porque estes casos son un referente do traballo duro e responsable dos pescadores galegos e os esforzos realizados a prol de axustar o esforzo pesqueiro ás súas prácticas pesqueiras, e creo e agardo que lles sigan recoñecendo porque son dignas dese recoñecemento. Non quixera rematar sin reconocer aquí o traballo do ministro de Agricultura, don Miguel Arias Cañete, e do seu equipo no Consello de Ministros, porque amosaron que acoden a Europa coa razón na man e tratan de facela valer sin moita xesticulación, pero con total firmeza. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do señor Balseiro.